un paso adiante e outro atrás caliza, e até dos teus sonos non se move. A esperanza nos teus ollos se esterguiza, aran os bois e chove. Un bruar de navíos moi lonxano se estrolla o sono mol como unha uva, pero ti en volves pensaba. Boas tardes, noites. En primeiro lugar, saludar a señora alcaldesa, felicitada por esa iniciativa que tivo, dar nome a un premio, dar o nome de Díaz Castro. Foi unha primicia moi grata, imagino que para todos os vilareños, para todos os chaireos, e tamén para os familiares de Díaz Castro. Eu vou ler unhas líneas. Os jornalistas estamos acostumbrados a escribir, os jornalistas de prensa, a escribir e deixalo escrito porque o escrito permanece e as verbas voan. Pero é que ademais a min, nun acto como estos, se improviso con un guión, podíame quedar cousas por decir que quero decir. En primeiro lugar, grazas a Xermolos, ao Concello de Guitiriz, aos Vilares Lareiras de Soños, por me convidar a este acto, por rescatarme do meu ferrol natal, cidade borbónica, de cor gris naval, emporio de guindastres e máquinas, sociedade de mulleres, homes e barcos, que hoxe, e desde hai 3 décadas, está a sufrir unha profunda decadencia. Dóime, e por iso canto a miña dor. Grazas por traerme a esta terra dos Vilares, onde o tempo vai de parga pastoriza, terra verde e mar de orvallo, á beira do ancho río, onde afundo as miñas raíces, onde agroma o meu sangue vilareno, porque aquí naceron e daqui eran os meus proxenitores. Estou emocionado porque é a primeira vez que a miña humilde voz, esta erva de Carrexiña, resoa en público nesta terra ben querida diante dun selecto auditorio. Dificilmente tería a oportunidade de dirixirme a un colectivo tan especial. Especial por ser vilarego e especial por posuir unha excelsa e ilusionante vocación literaria. Hoxe nace aquí, ao pé da casa, o insigne bate do Vilariño, nunca en mellor lugar, un movimento poético que estou seguro que vai reforzar a xa longa nómina de gremios poetas da Chaira. Síntome honrado e privilexiado por ser un modesto pregoeiro, xornalista é un pregoeiro, por definición, deste acontecimento que engade aquí e agora outra fermosa páxina á historia dos Vilares. Estou emocionado porque hoxe represento aquí a familia dunha gloria das letras galegas, de Xosé María Díaz Castro, do primo poeta, como sempre escoitaba dicir a meu pai. Cando floxeábamos nos estudos, o meu pai invocaba a Xosé do Vilariño como un espello ao que debíamos mirarnos como unha persoa adulta que falaba moitos idiomas e escribía poesía. Recordo ver na casa a primeira edición de Nimbos que meu pai revisaba unha e outra vez. Meu pai sentía un gran aprezo por este primo, co que se carteaba ao longo dos anos 50 e 60, e ao que chegou a convidar á boda do meu irmán maior, Pepe, que casou en Madrid, foto que estaba guardada como ouro en pano nos álbumes familiares e que acadou a categoría de documento histórico, porque nesa foto está o poeta, mercé a xentileza e xenerosidade impagables do amigo Armando Requeixo, que incorporou algunhas das obras editadas con motivo de ser Díaz Castro a figura das letras galegas do 2014. Grazas, Armando. Represento a familia, particularmente a rama materna do poeta, que ven ser a paterna miña, é dicir, a rama dos Manchás. Ese espazo xeográfico que eu teño na memoria cargado de beleza natural e dun provocador poismo. Como figura na magnífica literatura biográfica producida con motivo de ser homenaxeado nas letras galegas, Díaz Castro acudía sempre nas súas vacacións aos Manchás, onde pasaba longas horas de conversa cos seus parentes. Os Manchás, un microcosmos,
un recanto singular do territorio vilarego, mitificado se cadra non só por ser referente familiar do poeta, senón tamén por ese personaxe Nicolás dos Manchás, o meu avó paterno, tío de Díaz Castro, que emerxerá con luz propia na historia que está a escribir unha filla tamén desta terra pastoraleres. Non cheguei a coñecelo, só sei que foi quen de matar un lobo coas mans no curso dunha batida contra este animal. Pides permitirme que por un momento, no contexto familiar que te foi sinalado para este acto, meta de cheo a primeira persoa. Pode parecer impropio, incluso petulante, ou unha indecencia formalista. Se así fora, pido disculpas. Non é a miña intención, ni siquiera o meu estilo. Os xornalistas estamos acostumados a utilizar o plural majestático, pero confeso que neste caso apetéceme romper a norma porque quero compartir todos e todas vosotros certas coincidencias que se dan entre o poeta e este veterano escribidor de xornais, salvando, faltaría máis, as grandes distancias intelectuais, literarias e de todo tipo que adornaban ao primo poeta. Adoitaban dicirme os meus curmáns que o meu perfil respondía máis ao da familia dos Manchás que ao da familia dos Camuza de Lea, que me parecía moito ao meu pai, e xa que logo encadraba na saga mancharenga non só físicamente, senón pola maneira de ser. Por expresalo na linguaxe ao uso, eu, segundo os primos, era claramente marca Manchás. Carezo de datos e impresións visuais da familia paterna de Díaz Castro porque non tiven a oportunidade de coñecelos, por iso que a miña opinión pode ser moi parcial, pero ao meu ver, Xosé do Villariño tiña os seus xenes unha forte pegada mancharenga. Físicamente, cando menos, recordaba-me moito ao meu pai. Así que, ademais de mancharengo como el, tamén fun ao seminario, como el, ao seminario de Momoñedo, ao que, dito sexa entre paréntese, o día 17, véspera das Anucas, rendirase homenaxe como centro que foi, secularmente, de formación humanista, universidade para as familias económicamente máis humildes, escola poética que Félix Villares, e factoría cultural como a define o ilustre fillo lindoniense aquí presente, Armando Requeixo, co que de novo ese día, felizmente me encontrarei, xa que, porque mo pediron, estou metido na organización desa homenaxe e Armando participará como autor dun libro que se vai a presentar solemnemente no propio seminario no curso dun acto académico. Pero volvendo ao que estamos a falar, sobre todo, mira por onde na vida de ambos, do poeta e máis a miña personal, a escrita foi a ferramenta da que botamos mal. El, para contar, para construir a súa recoñecida obra literaria, e eu para contar no xornal o que estaba a suceder preto de min na miña contorna social e territorial. Mágoa desa eiva de non manexar e acariñar e mimar a palabra en clave lírica en modo poético. Pero, amigas e amigos, coa natura non dá, Salmántica non presta, a natureza non dá, a universidade non otorga. Sempre admirei aos poetas. Cando era un adolescente, vía aos poetas como uns seres pouco menos que marcianos ou extraterrestres, se se me permite a licenza da metáfora ou da hipérbole que de todo leva a miña afirmación. Vía aos poetas como uns elexidos. Recordarei tamén aquela sentenza bíblica Utis un vocatus pauci delete, muchos somos llamados pero poucos escogidos, pero é que ainda hoxe os vexo así, porque os poetas, as poetas, posúen un talento especial para traballar, para espremer, para dominar e mandar sobre a linguaxe, porque os poetas, as poetas, atesouran unha inmensa riqueza interior que externalizan a través desa palabra coa que seducen, coa que enamoran, coa que transmiten sentimentos e paixóns dos que nos deixou moita obra o escritor e filósofo que tiene o privilexio de coñecer e tratar Carlos Gómez. Esa riqueza interior que amosa espido en ocasións o pensamento ou oculto deliberadamente para que sexa o lector o que descifre, o que cumpra o seu papel de intérprete, interlocutor nese
Iso non está ao alcance de calquera, por iso que amigas e amigos poetas que hoxe vos citan esta xarra na terra dos Vilares e que hoxe constituídes a nova poesía vitirica, como vades en chamar, ou vitiricense, como máis lle gusta a Armando Requeixo. Emplazo vos a darlle puro esa alma artística, a esa vis literaria que levades dentro, nalgún caso se renovando ainda en tersa xuventude, noutros casos en pleno camino machadiano. Porque sodes os herdeiros, porque sodes os afillados de Pepe de Vilarín, porque sodes a nova xeración de poetas sereros que estades xa a facer historia, sen dúbida, baixo a mirada de beneplácito e complicidade de queira que estea do patriarca vilarego das letras galegas ao que hoxe honramos o 25 aniversario do seu casamento. Amigas e amigos, poetas e non poetas, vilaregas e vilaregos de toda a condición, tedes a miña admiración e, sobre todo, o meu profundo querer con Xosé María Díaz Castro sempre presente. Gracias.